Fai moito que ven aquí cas castañas. Fai 2 anos. E funciona aínda isto. Hombre, faise funcionar. De onde traen esta castaña? Tamén do bar, de Valdeones. É boa este ano, non? Regular, non é moi boa. Non lle choveu, os castaños secan, non hai que na recolla, a xente, os pueblos queda xente vella, nada. Isto cada vez vai a menos. Como se lles dou por facer isto? Hombre, non hai outra cousa, xa levamos moitos anos con isto. E dá para ir tirando? Hombre, para comer dá. Depende do que se venda. Non está explotado dabondo, organizándose máis que era un negocio para moita máis xente? Non, isto acabase. Cada vez hai menos castaña, cada vez máis cara. En que fechas están así na calle que a castaña? Desde octubre. Sí, primeiro, 1 ou 2 de setembro, desde outubro. Hasta? Hasta que se acabe. Depende como veña a cosecha. Hasta Reyes, hasta Navidades, depende.